Gracias, presidenta. Bo día, señor Campa. Neste venres negro, unha vez máis, traemos tamén un aspecto negro, un aspecto opaco da xestión da Consellería de Sanidade, outro máis, e neste caso relativo a ese informe específico emitido polo Consello de Contas en relación á fiscalización das contas da farmacia hospitalaria do Servizo Galego de Saúde e que abrangue un período entre 2014 e 2016 de xeito específico. Xa temos trasladado sobre a conta xeral que analiza o Consello de Contas cada anualidade os incumprimentos reiterados do Servizo Galego de Saúde en materias gravísimas como son a previsión dos propios créditos e con datos que arroxan luz moitas veces sobre as cousas que se din no Pleno do Parlamento de Galicia e que en ocasións non son certas. É dicir, o propio Consello de Contas constata todos os anos un incremento dos créditos adicados á sanidade privada, unha reducción do persoal fixo, un incremento da temporalidade, etcétera, etcétera, son análises que facemos cada ano, que fai o Consello de Contas e que nos trasladamos a debate parlamentario que veñen refletidas nese informe de maneira reiterada, no informe xeral de fiscalización sobre o Servizo Galego de Saúde. Neste caso hai un informe específico que ten bastante coincidencia con moitas das cousas que denunciamos e preguntamos dende o noso grupo. Sabe vostede que cada ano temos denunciado o incremento do gasto en farmacia hospitalaria e tamén en farmacia de atención primaria. É certo que na atención primaria durante algunhas anualidades este dato foi baixando, non? E nos achacábamos precisamente a aplicación do Real Decreto 16/2012 e a propia exclusión sanitaria, pero nos últimos anos foi incrementándose, e no caso da farmacia hospitalaria, que é o que nos ocupa fundamentalmente nesta pregunta, ese gasto se vai incrementando de maneira paulatina e bastante elevada nos últimos anos durante todas as anualidades nas que analizamos este orzamento. Ese elemento, fora do propio incremento relativo a eses fármacos da hepatite C que xa temos analizado e que sufriron algunha anualidade un incremento sustantivo da porcentaxe que se aportaba orzamentariamente, que logo foi diminuindo a medida que baixaba o prezo desas medicacións, non se corresponde con todo o incremento, é dicir, é unha parte pequena e non xa temos preguntado por eso. En moitas ocasións non nos responderon a esta pregunta. O ano pasado respondeuse aquí unha resposta que nos entenderon un pouco vaga porque non se daba pois, a relación que pedíamos de cales eran os fármacos, senón que se nos trasladou cales eran as especialidades. Oncoloxía, hematoloxía, na que se trasladaba que bueno, había un incremento polos tipos de fármacos que se estaban a utilizar, as innovacións terapéuticas. Sin embargo, o informe do Consello de Contas ven a constatar as irregularidades e as dúbidas que nos tiñamos sobre como funcionaba a farmacia do Servizo Galego de Saúde, esa farmacia que estivo a fronte, esa persoa que xa denunciamos no seu momento, neste instante, continúa imputada por ese caso de homicidio imprudente, que é a señora Carolina Gómez Criado, e que, ademais, o Ministerio intentou colocar nun posto de relevancia cando o levaba, evidentemente, todavía o Partido Popular. Por lo tanto, hai algúns aspectos gravísimos dentro deste informe, a nos nos parecen un escándalo, trasladamos yo directamente, e queremos que nos traslade que valoración, bueno, están as preguntas por escrito, que é o que van a facer, hai unha serie de recomendacións, e paso no tempo que teño a trasladar os aspectos que nos parecen máis graves e realmente un escándalo do funcionamento da farmacia dentro do Servizo Galego de Saúde. Moitos teñen que ver con aspectos administrativos. Se traslada, di textualmente o informe, que as circunstancias especiais con que relativa frecuencia concurren no mercado farmacéutico non facilitan a libre concurrencia e dificultan a utilización dos trámites previstos na normativa reguladora. Sen embargo, o sistema de pedidos directos non aporta transparencia nas adquisicións nin garantiza o mantemento dos prezos nen demais condicións do suministro. E con respecto aos procedimentos, cabe sinalar as seguintes consideracións. A pesar de existir protocolos ou instruccións internas sustentadas nas disposicións vixentes en materia de contratación, non se cumpren. A documentación relativa ás condicións de suministro dos produtos carece de sistematización e atópase dispersa. Limítase a documentos nos que se deduce algunha negociación previa, é dicir, opacidade na negociación coas empresas farmacéuticas. Di o Consello de Contas, como norma xeral, os medicamentos de maior impacto económico se negocian anualmente co laboratorio titular da patente.
Se ben, dita negociación non queda sempre documentada. O carácter exclusivo de algúns fármacos condiciona os términos da negociación apreciándose certa tendencia de algúns laboratorios a ofrecer un paquete pechado de fármacos, algúns de escaso interese, que necesariamente teñen que adquirirse como premisa para obter mellor prezo. Isto é un escándalo, porque o informe do Consello de Contas está denunciando que as farmacéuticas están presionando a Consellería de Sanidade e a Consellería de Sanidade accedendo parcialmente ou totalmente a esas chantaxes, mercando medicamentos que non necesitamos. O dio Consello de Contas, e é moi grave. E continúan. Nalgún suposto aillado se oferta melloras consistentes na financiación de determinados programas, becas, cesión de equipos ou donacións económicas para mantemento dunha páxina web, extremos que non poderon ser confrontados coa contabilidade do sector. É dicir, vostedes non teñen ben as contas, neste caso farmacia do Servizo Galego de Saúde. Isto é gravísimo e se está denunciando por parte do Consello de Contas algo que coincide co informe de Comisión de Bioética dos conflitos de interese. As farmacéuticas están pagando mantemento de páxinas web, becas, cesión de equipos, programas. Isto é moi grave. Di tamén o informe, se están formalizando algúns acordos con laboratorios en base á fórmula de risco compartido e tales acordos deberían estar axeitadamente documentados para poder efectuar un efectivo seguimento e garantir que os resultados se axutan a criterios obxectivos. Opacidade absoluta en como se tratan os acordos coas farmacéuticas e as súas contas. Está extendida a práctica de ofertar bonificacións consistentes nun abono contable en función do volume de adquisicións, sin que isto teña reflexo no aplicativo de xestión ou se recolla de forma axeitada. Isto pode ser constitutivo dunha fraude ou dunha falta administrativa con relación ás contas do Servizo Galego de Saúde. É moi grave, non se está recollendo nas contas as ofertas e como compra o Servizo Galego de Saúde eses fármacos con bonificacións, e ademais nos están dicindo que mercamos fármacos que non son necesarios. En 2015, o volume de compras con fragmentación do seto contractual elevase ao 90% das compras menores. Estamos saltándonos a lei de contratos do sector público fraccionando os contratos de compra. Es que todas as conclusións de informe son tan graves que a min asómbrame que vostedes non teñan trasladalo cal é a posición perante este informe da Consellería de Sanidade. Di ademais, queda patente como se fixo referencia tratar o mercado de produtos farmacéuticos a existencia dun elevado grado de concentración de oferta nun número reducido de laboratorios. Os proveedores, cuso número sitúase en 350, concentran só 20 ao maior volumen das ventas nun 80% do total. As conclusións deste informe, non me daría tempo, por eso fun o que nos parecía máis relevante. As consignacións de orzamento son insuficientes, hai unha elevada sobrecarga de traballo na farmacia pública, etc. etc. As conclusións son moi graves: problemas contables, falta de orzamento, opacidade nas contratacións, chantaxe das farmacéuticas, compra de medicamentos que non son necesarios. E, polo tanto, señor Campa, ante isto que é moi grave, queremos saber que medidas van a tomar, dende logo se van a asumir estas recomendacións que veñen ao final do propio informe, se teñen estudiado medidas para obter melloras na eficacia das adquisicións, porque se ve que non se están facendo ben, e se teñen pensado realizar investimento público en IMAX de Maixí. Nos o propomos todos os anos e todos os anos é rexeitado. Máis nada por agora e moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Para responder a esta pregunta, ten a palabra o xerente do Sergas. Moitas gracias, señora presidenta.